Ola, señoras, señores, que tal? Como estades? Son as 6:25 da tarde. Estades ben? Está berrando a xente. Estamos ben? Estades ben ou non estades ben? Así me gusta. Así é como hai que vir ao Voltas co Prato con actitud, como ao público do programa. Señoras, señores, xa sabedes que son as 6:25 da tarde. Como sempre, estamos cociñando en directo aquí no Voltas co Prato na Televisión de Galicia. Que, por certo, se non nos seguides nas redes sociais... Sí, tedes que seguirnos. Por qué? Porque en @voltascoprado temos todas as receitas e ademais imos ter sorteo esta semana, así que moi atentos e atentas a @voltascoprato porque imos sortear outro libro do programa, das receitas do Voltas co Prato. Receitas que escribiron, que crearon dos persoas maravillosas. Que pasen, por favor. É que, de verdad, dá gusto, eh? De verdade que dá gusto, eh? Con vos e con os cociñeiros. Que pasen, por favor. Xulio Mata. Vamos a dar un aplauso a Xulio Mata e a Estefanía Colmeiro, veña. Estaba... Mira, sabes o que... É que non sabes o que me acaba de pasar. A ver, cañotas. Acabo de chispear porque cando estaba aquí saudando ao público chameille 25 veces Begoña a Estefanía. Sí. 25 veces, eh? Entón, claro, ahora estaba Xulio Mato, ai, ó. E xa non te lembrabas de Estefanía? Claro, non me lembraba, Tampouco te lembrabas de que no libro estamos 4 cociñeiros. Correcto, pero que hoxe estades dous aquí, Hoxe estamos dous. Normalmente sodes dous. Non quedou moi claro, cañotas. Vale, pues estades Mechi, Estefanía, Xulio e Begoña no libro. Genial, Vale? sí. Saíume ben, vale. Moi ben. Despois de trabarme cos nomes deles, saíme ben. Por fin. E ti saes tamén no libro. Saio, en dúas En fotos, foto, sí. En dúas fotos, saio. Sí. Pero, É a escoita. súa parte. Non vos riades. Súa parte e o seu aporte. Non vos riades, que é o máis bonito do libro. Imos cociñar, a ver que nos trae Elvira da Estrada. Hola, buenas tardes. Son Elvira, veño da Estrada. A mí gustame o coello, pero, bueno, eu fago un fondo de cebola, tomate, pimiento, allo, bueno, con aceite, por supuesto. Logo, despois, ó, que está iso pochadiño, boto o coello, boto un pouquiño de viño, un pouquiño de agua, porque o coello parece que non quere mollar os pés, entón non pode levar moita agua. Bueno, gustaríame saber como facelo de outra forma. Bueno, saludo aos meus fillos, meus netos, toda a miña familia. Aí está. Dalle. Estou a tope. Sí, non, vale. Eu estou pensando na miña receita. Está pensando... Vale, pois veña, xa que pensas na túa receita, contame. Coello en pepitoria. Sí. Espera, isto é moita tradición, Moita tradición. Coello en pepitoria. Coello en pepitoria. Para que non saiba o que é a pepitoria, Pois é unha salsiña moi gostosa, un machucado que leva ovo, amêndoa, pan, chup-chup. chup-chup. Tradición a tope. Xa estás, vamos, moi ben, eh? Sí. Ves de lanzada na tradición. Claro, a ver, eu veño a gañar. Ven a gañar. Coa tradición, ven a gañar. tradición. Pero atención, porque se ela ten tradición, Xulio pode vir coa innovación. No, máis tradición. Bueno, Sí. que me De dices? feito de cando veo o cacao á península. O pa Europa, Espera, vai botar cacao ao coello. chocolate. E chámolle tradición, eh? Chocolate e canela. Chocolate. No, de canela, e tamén canela, unha ramiña de canela. E Pero que unhas se te perdeu a amendoas. ti co chocolate e a canela? Non se me perdeu nada, pero é un matrimonio perfecto o coello co chocolate. Non quero saber máis. Señoras, señores, cociñamos coello, no Voltas co Prato, marchamos con Xulio Mata. Veña, Comigo, xa. Vamos a Nada. A ver, Pues mira, vamos Julius. a entender. Mira, vouche contar. É bueno facer en trozos... Aquí temos un coello. Sí. Vale? Maravilloso, rico, con moi pouca grasa e moi san. Vale? Está lo vendendo ben, eh? Porque... Ese é o coello que todo o mundo querería. Vendes... No, ese é o coello que hai En en todos xeral. lados. Sí. Vale, en xeral. Entón, mira, vámoslo partir en 4 cuartos, vale? Para que Vale. nos dé, pues, para 4 persoas. Isto faicho o carniceiro, pero como aquí non hai máis carniceiro que a min, pues, Sí. bueno, facer eu. É que casi me levas un dedo, entón Bueno, pues non metas... vou apartar. O, aquí, como se suele decir, o aportas ou apartas. Sí. Pois mellor aparto eu, sí. Bueno, entón, mira, partímolo, como che digo, en 4, vamos a quitar esta parte do cuello que ten un poquinho de sangre, vale? Ajá. O pescozo ven sendo esa parte do coello. Do cuello, dixen do cuello, quería decir. Moi ben. Oiches, ti tiñas coellos na casa, sí, non? Tía meu avó, Ah? sí, pero, bueno, faleceron. Moitos acabaron por aquí. Bueno, familia cociñeira, non? No, familia cociñeira, Non, no. non nos cociñades. Cociñábamos, pero non éramos familia de cociñeiros.
meu abuelo era labrador, miña avoa tamén. Pero tamén na casa Meu pai miña avoa. carpinteiro, meu irmán carpinteiro, cociñeiro son eu, non é familia. Bueno, vámoslo marcando, vale? Nós tamén tiñamos coellos. Vos tamén tiñades coellos? Sí. Tiñamos un coello maravilloso. Ti terías mascotas, porque traballando non te vexo eu. Tiñamos un coello maravilloso que un día lastimou unha perna e miña avoa dixo, non val. E digo eu, que dixo a avoa? Dixo ela, non val. Este xa non val para curar. E sabes onde acabou? Na Aí, pota. na barriga tamén. Na pota. Sí, Bueno, co pobre mira. coello. Vámoslo marcando. Ahora, como teño que marcalo, non me collen os 4, entón vou botar 3 e despois este, Simplemente vas marcalo, non? Eso Non é. vas... Marcamos, mire, collemos unha cabeza de allo, partímola así en horizontal, buscámoslle un huequiño e poñémoslo a marcar tamén. Vale. Vale. Mira, é simplemente sellalo un pouco. Ves? Este xa está. Pero vexo que lle está dando lume moi vivo. Sí, no, esta receita vai toda en lume vivo. Porque Vale. queremos que dore o máis rápido posible, porque Shaul, este sí que vai mollar os pés. Shaul, Vale, non como decía Elvira. Este vamos a facer que molle os pés. Oh, que mollo os pés este. Eso, que mollo os pés. Bueno, a xente da casa nos chame 664-483-419, teléfono da Voltas co Prato que podedes chamar para que? Pois para o que queirades. Queredes ver a fantástica receita de Xulio Mato Moi con recomendable. chocolate e canela ou preferides ver a pepitoria de Estefanía. Recordade, como sempre, que repartimos cartiños 50 euros dunha vez E 50 doutra. na televisión dos Dos coellos. que é a televisión de Galicia. E as pepitorias. E as pepitorias. Imos deixar a Xulio E o aquí chocolate. marcando o seu coello, preparando o chocolate e a Non marches canela. moi lonxe porque vou flamexar. Vale? Avísame. Chámote. Estou aquí a 1,5 metro. Bueno, pero ti Mira. levache todo o seu tempo. Estou aquí. Mira onde estou. Estou aquí. Estefanía, estou ao lado dele. Que me avise. Que te avise. Estefanía Colmeiro vai facer coello en pepitoria que está moi bo, moi rico e comezou partindo, non? Así un pouco coello. Eu teño o coelliño partido en anacos moi pequeniños. Interésame que se me faga moi rápido e que despois a hora de comer sea así para mollar na salsiña. Moi ben. E moita cebola. Sí, unha boa pepitoria. Tamén quere moita cebola, allo e o coello salpimenteino. Agora estou no dorando e unha vez que este doradiño vou Espera. a retiralo. Mira, mira, que cho conta Estefanía. Estefanía, contanos como vas facer o teu coello en pepitoria. Vai levar truquitos. Truquitos. Dime. Sustancia, moita sustancia. Sabor. Nesta tixola onde estamos dourando que o coello, cando xa este doradiño, retiramos e metemos neste aceitiño a ceboliña e o allo. E que lle vai dar moita sustancia a esta pepitoria? O machucado. Claro. O machucado vai a ser a base de xema de ovo cocido, améndoa, allo e pan frito, que vamos a fritir agora nese Eso vai estar catiño. buísimo, ese machucado. Claro, é que os Pero machucados danlle moita sustancia. é un machucado contundente, quer decir, é un machucado Os guisos. con bastante sustancia. Non é destes como moitas veces ves un pequeniño para aliñar, non. No. Este de sustancia, como Vai ser un señor os guisos machucado. que fan as aboas, Gústame. que son sustanciosos. Moi ben, moi ben. Estas receitas moi tradicionais, nas que sempre había un pan frito, un oviño. Oh, va. Que ben pinta isto. Eu creo que ten que ver a nosa convidada de hoxe, así que recibimos cun fortísimo aplauso a Elvira da Estrada. Un aplauso para ela. Hola, Elvira. Benvida. Arrímate aquí adiante. Pega tamén porque imos ver o que está Huele facendo ben, huele Estefanía. ben. Huele ben, verdad? Huele ben, Sí. huele ben, sí. E coello ben. Gústache? Sí, Sí? claro, sí. Segura? Claro, Segura? eu non sei, a mí gustame coello e coella, non lle miro Vale. nunca se é Vale, coello, se é vale. coello. Eu tampouco, pero gustache o animal, quer decir... O animalillo, sí. Perfecto, vale, Sí, pois sí. hoxe temos, non sei se é coello ou coella, sei se é coello ou coella, Non pero lle mira, Estefanía. Eu tampouco lle tampouco, mirei, non. Non viña miña esfoladiño, a verdad. Sí, No, non a lle mí mirei miramos a a matrícula, matrícula. non. Vale, pois Bueno, está. pois de momento, agora che vai contar Estefanía o que está facendo, pero primeiro imos xunta a Xulio, porque hai que quere flamexar. prenderlle lume. Hai que flamexar, mira. Arrímate aí a Xulio, a ver. Voy a botar o Cuidado, non voy a botar o prenda coñac. un lume a min, Baixamos as E lumes, vouche baixamos contar, as lumes. mira, vou flamexar con coñac. Bótate Aí, un poño aí. para atrás. Bótate Elvira, para por si atrás. acaso, por Venga! atrás. Pa atrás, di! Aí está. Casi cheiro o Se chamusco. acaba de queimar as pestanas. Que cheiro a chamusco, Verdad? Cheira a chamur como a Dámolle porco. un bochorro de coñac, como podes ver. Mira, aquí teño o cuello Mima. marqueino só con unha cabeza de allo partida pola mitad. Vale? Entón, doreino, como ves, e ahora Si marcáchelo, que eso ahora foi o que flameámoslo non para que dixen eu, lle dé... tamén o marco. Claro, para que Botáchelle lle dé... moitísimo, Xulio. Botelle un bochorro de Sí, coñac, sí, que hai que bastante. ser generoso, isto é para
É un homenaxe. Sí. É un homenaxe. E vou facer con chocolate. Probache unha vez con chocolate. Está facendo queimada. Está facendo a queimada, verdad? Podemos Xa está, podemos subir a luz xa. Mira, xa se apagou, entón agora ti decías que o teu coello non quere mollar os pés. Este vamos facer que os molle, porque vámoslo cocer ca auga con este desglase que temos aquí da pota, vale? Ola, mira xa que corten a salsiña. Temos aí por aí a pimenta tamén flotando, como ves? Moi ben. E agora vamos a deixar que coza por aí media hora. Necesito un poquinho de maxia. Vale? Eso vou acompañar con un puré, con uns champiñóns, e despois vamos a facer unha salsa estupenda con chocolate e canela. Que che parece? De feito, a canela, mira, ten unha remiña de canela que lle vamos a botar xa para que lle vaya Eu dando non gusto. me vou mollar, fajo como con isto. De Vale. momento non me mollo. Pero Elvira, escoita unha cousa. Dime, corazón, dime. Ti algunha vez Sí. comiches coello con chocolate? Non, señor. Pois xa con verás que canela? en casa. É chocolate amargo, Tampouco. É un chocolate negro, non Xa, é xa. chocolate doce. Non é... Non toleamos aquí. Eu deixo aí a dúbida para que Elvira pense e agora que se rime aquí a Estefanía, para que Estefanía tamén nos conte que é o que está facendo. Rímete. son moito de pensar, son máis de improvisar. Vale, ti improvisa. Improvisa o que queiras. A ver, Estefanía, contanos que lle vas facer, con que vas sorprender a Elvira. Elvira, mira, eu o coello cortei así En anaquiños. finiño, en anaquiños, salpimentei no doreino. Nese mesmo aceite estou facendo agora así a cebola cortadiña en xuliana con un pouquiño de allo. E agora xa lle vou meter o que é o coello para que remate de cociñar con un pouquiño de viño branco e caldo de carne. Que podemos facer o propio caldo de carne aproveitando as partes miudiñas do coello. Está guai porque o que primeiro fixo foi facer un pouco coello aí nesa tixola e aproveitou toda a Sí, sustancia que toda a soltou sustancia. para desglasalo, non, coa cebola. Moi ben. Moi ben, cañotas. E agora engadimoslle o viño branco, deixamos que reduzca aí un momentiño e xa lle botamos o caldo. Teñome que acordar eu de mercar viño branco, que non me queda na casa para cociñar. Importante. É importante. Telo, Para cociñar. Dixen para cociñar, sí, Para dixen para cociñar. cociñar. un bo viño Será para mellor. bebelo, porque ti cociñar... Coñeces a receta da pepitoria, Elvira? Non. Non a coñeces, vale. Pois agora vou facer un machucadiño. A pepitoria é a base de xema de ovo, améndoa, pan frito e allo. Que Pero fai non o que perixel, engorde nina, esta... non leva perixel, o machucado. Despois. Ah, por riba, despois ao final, vale. Que vai a ser o que engorde esta salsiña. Vou no tapar para que se nos cociñe. Bueno, esa tapa... E este coello vou acompañar con berenxena. Gusta a berenxena, Elvira? Genial. Vou a fritir unha berenxena e en vez de engadir pataca, arroz, vou engadir esa berenxena frita. Vas ben, Fari, porque a berenxena hai moita xente que lle ten así un pouco de... Sí, que é reacia, que mira con que non- distancia, que non lle pero Elvira gusta. non, eh? No, a mí A Elvira gustan gusta. todas as cosas raras. Eu confiaba en que non. Todas as cousas raras. Pero non che tocou, Xuli. Xa. Bueno, Elvira, tesme que contar cal das dúas levarías ti para a estrada. Eu, de momento, fajo como ao conexo, non me vou Non mollar. vas, non te vas mollar, non? Non dijo ni mu. Pois ese coello vai no mollar, Xuli, eh? Non, xa mollou. Pois. Sí. Primeiro queimou, despois mollou, non se parece. Levou de todo o coello. Bueno, por vouche pedir que vayas á zona de sufridores, despois chamámoste, vale? Vale. Un aplauso para Elvira, que está con nós con a volta a escoprar da televisión de Galicia. Maravillosa ela. Bueno, señores, non seches fedello, e come coello, sexa con chocolate ou en pepitoria, dúas preparacións de gran tradición e, por suposto, mellor resultado. Aquí sempre houbo coellos no monte e non faltan cazadores que dean conta deles. Un saúdo, a todos os cazadores e cazadoras. Como en todas as carnes de caza, no coello atopamos sabores intensos e algo persoais, pero quen o proba a cazadora sei que repite. Pois están os domésticos, os mansos, que lle chaman moitos, e, por suposto, os do mercado de carne máis suave e prezo estupendo, que todo hai que telo en conta. Xa na casa probade a darlles chup-chup e paciencia, con a boa salsa, o coello resulta gorentoso. E non porque o diga eu, isto xa o pensaba don Álvaro Cunqueiro, que disto de comer sabía moito. Eu anímovos a mercar pan para mollar ben na salsa e poñer a prova as nosas propostas. Xa nos contaredes, como sempre, que tal en @voltascoprato. Seguídenos, por favor. Continuade a seguirnos, sempre. Estefanía Colmeiro, que me acordo do teu nome. Pensas que non, pero sí. Ou contigo. Quero ver o machucado, que é a clave da pepitoria, A clave non? da pepitoria, A clave da pepitoria. efectivamente. Entón, temos aí pan frito, que fritiches, Pan as xemas frito, de ovo, a xema de ovo. que son 2 ou 3, non? Eu, en este caso, 3 para esta Porque unha tixola. pequeniña, Sí, son pequeniños estos ovos. Vale. E améndoa moída. Botache améndoa e améndoa moída.
Sí, porque non é o mismo. Esta amenda moída vai facer como un pouco a fariña e a outra vai se lle notar os anaquiños. Sabes, ao final o mortero machuca, pero non fai esa... non engorda igual. Vale, vale. Teño unha pregunta sobre a pepitoria. Queda ben con outras carnes ou... É moi coñecida a receita do polo en pepitoria. Pois é certo. Pois é certo, de Agora primeiro que de dice, é cociña. Sí, sí. O polo en pepitoria, sí. A ver, ao final este machucadiño, para estos guisos a base de caldos, quedalle genial. Porque date conta que é un machucado a base de ovo, pan frito e amêndoa. Como non vai quedar ben? Xa, é certo. Estáme dicindo que é moi típico o guiso de galiña. De galiña, sí. Tamén. E botanlle así, pepitoria, entendo, non? Tamén, sí. É que xa che digo, hasta lle podrías voltar este machucado a unha sopa, o sea, si Para engordala. Para engordala. Que rico. Sí, sí. Que rico. Xema de ovo, améndoa e pan tostado, alliño, aceite... Como non vai a quedar? Leva de todo. Pregunta de concurso para a xente que está na casa. Atención, porque este coello en pepitoria vai acompañado por algo. Por que, Estefanía Colmeiro? Por berenxena frita. Por berenxena frita. Se non che gusta, chama, porque levas 50 euros. Se che gusta, chama, dilo, e levas 50 euros. É así. Vas levar 50 euros. 664-4838-349, con que acompaña Estefanía a súa receita? Con berenxena frita. Moi ben. Vamos a deixar coa berenxena, partindo a berenxena, e imos con Xulio Mata. Veña. Don Julio. Oh, cañotas, qué pasada. Se están diciendo ahí cómo baila, ¿eh? Oh, como hule a canela. Ah, canela. Oh, ah, canela en rama, Canela Bueno, fina. mira, eso vamos a deixar que reduce un poquinho máis. Oh, que ben hule. E agora, como che dixen, iba a ter dúas guarnicións, vale? Unha que é o puré de pataca que vamos a facer agora, e outra son estes champiñóns, que estes son os oscuriños, mira. Estes oscuriños son os portobelos, podemos utilizar calquera seta que nos guste, vale? Eu estou aquí, Eu Estás quedei aí. aquí, Bueno, pues xa verás que ben lleva isto. Oh, Podes te quedar a vivir aí. oh. Encantaríame darme un baño aí neso. Oh, que noxo. Oh, e cando lle botas o cacao? O cacao ao final de todo. Chocolate. Mira, ahora primeiro vamos a botar, vou poñer isto a traballar e digo o seguinte paso, vale? Vale. Mira, vou picar un máis. Ti traballas, que estás moi vago últimamente. Sí, falou. Iba a decir algo, pero estamos en horario infantil. Ai, xa. Pero non che vou decir. Falou a tacones. Vale. Será así, non tes vergonza, non tes Mira, vergonza. toma ahora, botella aí unha poquinha pimenta tamén para que lle vaya dando sabor, vale? Vamos a botar un poquinho de sal e deixamos que se fagan. Veña, seguinte paso. Aquí teño unhas améndoas que machuquei, améndoa tostada, vale? Esta tamén leva améndoa, igual que a de Fanny, machaqueina. Aquí teño un poquinho de jugo de carne. Entón temos outro machucado aquí, dos machucados. Outro machucado diferente. Mira, e ahora mesturámoslo con este caldo de carne. Que vais a queimar. Non se queima, non se queima. Mira, para que nos espese un pouquiño tamén esa salsa. Entón, aí vamos. Vamos a botar o caldo de carne, a améndoa picada, que se vexan os tropezós, vale? É bonito que se vexan os tropezós. Hoxe temos un máster de machucados na Voltas co Prato, Xulio Mato ten por unha banda aquí o seu machucado con caldo de carne e améndoas, dixeches. E améndoas, temos tropezóns por aí. O caldo uns 200 mil E o litros de Estefanía caldo. ten tantas cousas maravillosas que xa non me acordo. Claro. Raro me parecía. Pepitoria. Pepitoria, sí. Pepitoria, levaba Pepitoria. xema de ovo, améndoa moída, améndoa grande tamén, inteira. Non te acordas do meu nome como para acordarte do Ten razón, machucado. ten Sí, razón. tamén se acorda de Pepitoria, non se acorda de Fanny. Bueno, ás veces pasan estas cousas, de repente, pam, chispa a cabeza. Sí, chispache, a ti, claro. sí, con frecuencia. Bueno, champiñón portobelo. O polo xa con améndoas vamos a dar caña. E os cartos chamando. Tes que ir alá, non? Correcto. Marcho con Estefanía porque están chamando para repartir cartiños. Imos ver, Imos ver. Imos ver, sí. Hola, que tal? Boa tarde, Viveiro. José, que tal? Como estás? Hola. Como estás? Contanos. De momento ben. Bueno, de momento ben, gústame. Sí, Mañán xa veremos. Hoxe estar ben, que é importante. Gusta o coello ou non? Verdad. Mañá xa veremos. Digo se che gusta o coello. Moito. Sí. Pois hoxe temos Moito, dúas moito. propostas moi boas, moi interesantes. Non sei se tes preferencia por algunha delas. Pepitoria, chocolate. Non sei, logo me iría onde estás agora. Ah, con Estefanía. Onde estás agora? Vale. Con Estefanía, con Estefanía. O sea, que che gusta máis o de Estefanía tenche mellor pinta, non? Así en Pepitoria, máis tradicional. Moi ben, moi ben. Bueno, pois por 50 euriños tenme que dicir con que acompaña precisamente Estefanía
o seu coello en pepitoria? Berenxena frita. Moi ben, aí está, 50 euriños. 50 euriños que marchan para José de Viveiro. Aí están. José, Gracias. xa sabes que podes vir cando queiras, vale, un bico grande. Gracias. Hasta loguiño. Chao, chao. Hasta Hasta loguiño. loguiño. Hasta logo, hasta logo. Por certo, falamos da berenxina e vendo E esta aquí berenxina... está, Claro, vendo esta aquí berenxina está. diste, amigo de Ahora Vigo. xo entendes, verdad? Amigo de Vigo, Fixenlle un rebozadiño a base Guau. de fariña de trigo, auga que sempre, se está moi fría, moito mellor, vai a quedar máis esponjoso, Sí, esponxoso. esponxoxo. Sí, Sona raro esponxoxo. porque leva o xeo ese, entón é Sí, esponxoso. non sei, si é como moi... Sí. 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 Eu teño un Vale. amigo que lle costa moito dicir oxíxeno. Oxíxeno. Sí, oxíxeno. Vale, Non pero é broma, a min esponxoxo ainda me costa máis. Esponxo. Oxíxeno. Pero bueno, Vale. que queda moi Pois rica. as túas berenxenas esponxosas Sí, quedan quedan moi ricas. deliciosas e con esa salsiña ni che conto, vamos. Hola, que guai. Sí, sí, Unha boa idea, eh? Unha boa idea para levar para a casa. genial, porque aparte das berenxenas estamos de tempada. É certo, é certo. Deixamos a Fanny coas berenxenas. Xulio Mato, a ver que nos conta antes de falar co público da Voltas co Prato. Pois mira. Xulio, dándolle voltas a Puré, pataca, non? pataca cocida, Hola. xa triturei, botei un poquinho de manteiga, un poquinho de leite. Que raro ti botarlle manteiga algo. Bueno, é un puré de pataca, leva manteiga. Sí, sí, sí. No, no. Vale, un poquinho de aceite de oliva que lle botei tamén eu, Moi ben. aínda que normalmente non se lle bota, tamén gusta botarlle un pouco. É punto de sal. E aquí xa temos tú fervendo, eh? Fervendo a tope. Está fervendo isto. Porque queremos que reduza un poquinho a salsa. E mentre me Guau, reduce, que vou facer é... Que pasada. Sí, sí. ¡Ajá! Rolar o chocolate. Señoras, señores, temos con nós coxe aquí o chocolate. Entón, mira, vamos relar uns 40 gramos, vale? Mira. Mira. Non se ve moito chocolate aí, Xulio? Isto queda aí super ben, eh? Diste? Isto vai facer sudar, pero bueno. É o que ten. Ibas moi ben ata aquí. Sí, agora empecé a sudar. É que fai calor. Mira. Vai co italiano ese famoso, eh? Mira, vaste facer forte aquí, eh? Sí. Pero é complicado relar ese chocolate, eh? No, é complicado non, o que pasa que... Señoras, señores, con todos vostedes, o animal, o pica chocolate, o besta, Xulio Mato. Rela. Ti non lle botes unha man, cañotas? No, bota mamá a camiseta, é que... É que eu teño que ir falar con Elvira, eu. Tenme aburrido. Marcho, que vou falar co público da Voltas co Prato. Veña, imos con Elvira, vamos para lá. Agora ven outro aplausiño. Aí está. A ver, Elvira, dixaches antes que ti, ata que probases nada. No, Pero podes decir algo máis que non. no, Seguro. seguro. Eu son che de ideas fijas. Mira, está vendo a xente aí o de Xulio de Fanny, o de Xulio está fervendo. Que iso dá gusto. Está reducindo. Está reducindo, di. Dicíamos algún tempo, ferve como a pota dos ladróns. Ah, sí? Dicías así? Que bonito, eh? Ferve como a pota dos ladróns. É boísimo esa, gustame moito. Vou anotar. Anota. O de Fanny xa é un pouco máis de chup-chup, xa é... Veremos máis- veremos a ver como que... Si, xa é máis calmadinho. Máis calmado. Máis calmadinho, para que colla ben sabor. o Cámara coello. lenta. Eu vouche pedir que te levantes para que vexes de cerca as dúas receitas e así xa vayas tamén collendo sarón. Olendo, como Sí, dixeches olindo. ti. Aí está. Ajá. Moi ben, pois vamos dar un aplauso a Elvira que está connosco. Imos con Xulio Mato, veña, tira por Xulio. Ponte por aí do lado de Xulio, porque pois Xulio mira. vai empratar... Vamos a coller a pota e aquí esperexamos... Aí vai, para, que isto hai que velo, eh? Nis ver. te ocurre tiralo. Non vou tirar. Espera, Vai, no botar estás na moi pota. lanzado, ti. Dale a botar- miña cámara. Bueno, Quero que Galicia vexa, aí está, quero que Galicia vexa como faz este delito gastronómico. Isto non é un delito, isto é unha maravilla. O mellor gano todo, se lle gusta a Elvira, eh? Mira como se ahora o que derrete, facemos mira é... como se derrete. Claro, ahora o que facemos é... Hola. Vámoslo movendo para que se vaya disolvendo o chocolate. Que? Estaba soando outra canción, pero tamén me gustou, que era un temazo. Mira, ves? Entón, ahora, esta Hola. salsa está moi ben, se repousa dun día para outro. Vamos a dar a volta para que solte o chocolate. Moi Bastante ben. máis, non? Claro, embastece un poquinho. Xulio Mato, teño que soltar a pregunta de concurso todo, Veña. que me encanta, eh? A ver. Señoras, señores, cal é o ingrediente máis controvertido da receita de Xulio Mato? Pois ti dirás chocolate ou canela. Váleme calquera dos dous. Ou os dous. Os dous. Os dous son 50 euros. E un tamén. Eso. Cal é o máis controvertido dos ingredientes de Xulio Mato? Chocolate ou canela. Chamade 664-4834-19 e agora imos ver o de Estefanía Elvira, por favor. Sin favor. Sin favor, di.
Mira. Mira pa aí. A pepitoria de Estefanía Colmeiro, que é unha señora pepitoria. Unha pepitoria, como diría Xulio, de tratar de vostede. Así que moita atención. Que na salsiña, Atención. agora ao final, Está moi ben, botello machucado. Vamos para lá, que chegou o momento de probar. Elvira, veña, vamos para a zona de probadores. Isto é o pior. E mentres tanto teño que dicir, señoras e señores, xente que está na casa, que hai que darlle un fortísimo aplauso a estes dos grandes cociñeiros que temos na Voltas co Prato porque merece. Un aplauso para eles. Moi ben. Dúas propostas maravillosas e agora sí, Elvira da Estrada ten que probar. Adiante, Elvira, cando queiras podes comezar por unha, por outra, como ti queiras. Este é un problema gordo. Bueno, home, tens que empezar por un. Tampouco... Claro. Un pouquiño de cada, Un pouquiño de cada. Está rematando o programa Non e terá temos moi que... quente, fixaches moito lume. Ai. De 100 graus non pasa a auga. Imos a Rianxo. Lela, que tal? Boa tarde. Cuidado. Boa tarde. Bueno, aparte, Lela ten un temazo, Non sabedes a canción de Lela, Leliña, porque eu morro. Veña, Lela, por 50 euriños, cal é o ingrediente máis controvertido do prato de Xulio Mato? O chocolate. Moi ben, aí está. 50 euriños que van para Lela de Rianxo e teño que preguntarche cal che pinta mellor dos dous. A que a min? Sí. Que dúbida. Sí. Quedou calada. É difícil. Quedei calada porque non fixo ben. Bueno, pois... A de Julio. A de Xulio, Gracias. por descarte. Claro. A de Xulio por descarte. Moi ben, Lela, pois un bico moi grande, moitas grazas por chamar, vale? Gracias a vos. Veña, taloviño, chao, chao. Lela. E aí está, que Elvira ainda lle queda outro por probar. Sí, porque eu son moi lenta comendo. Xa. O problema é que a televisión é rápida. Bueno, pois mira, a televisión será rápida, pero eu non podo Pois ganar. tes razón. Eu non podo ganar, eu Pois tes carajo. razón. Xa está, é punto. Vaya dúas propostas, Vaya dúas propostas que tivemos hoxe que, por certo, van estar no Instagram. Podes entrar no noso Instagram, seguirnos, e aí están todos os programas xa subidos, e ademais de na página E web. algún igual no seguinte libro. E algunha igual no seguinte libro que esperemos que se empece a fornear en próximas datas. E agora sí, vamos alá, dade máis mans. Elvira da Estrada, quen gaña o A Voltas co Prato do día de hoxe? Ai, muller. Oba. Ai, muller. Eu vou mir con Julio. Sí. Don Xulio Mato, aí está, con chocolate, coa canela. Moi ben, con chocolate, coa canela. Bueno, señores, non marchamos, queden coa actualidade. Ahora, Galega, vémonos mañá.